Ahora vamos a facer moi brevemente, disculpas antes de nada aos proxectos convidados que aparecen no programa, pero queríamos que foran presentados non só no grupo pequeno da mañá, sino presentados para todo o mundo. Este era o primeiro, o Castelo Conta, un festival referente, sobre todo referente porque participou en Cultura e Ciudadanía na última edición que a mí me echado de parecer un puntazo que vos colleran aí. Entonces, está Tomiñán, que é o subdirector, vai nos explicar de forma rapidísima, xa explicou antes de forma máis longa no grupo pequeno, pero queríamos que o resto do grupo tamén escoitar os proxectos. Así que, Tomiñán, por favor. Pois eu, para ser rápido, xa yo contei a xente do meu grupo, aí estades todos, que este o Castelo Conta é unha festa, son as festas dunha parroquia, dun lugar, dunha aldea pequerrecha do Concello de Culleredo, que somos como 80 veciños, ou por aí 80 casas, ou mellor veciños ainda menos, e mudamos o xeito de facer as festas, unha das festas, que eran as festas do San Ramón, mudou para ser o Castelo Conta, empezou por necesidade de que todos os anos había orquestas as millores de Galicia, como en todas as parroquias e todas as aldeas de Galicia que queren ter a panorama para ir de noia ao combo dominicano, non sei que, non sei canto, por nós, pois, sendo igual que todos, levábamos moitos anos facendo este tipo de festas e de verbenas, e un ano apretouse yo coa comisión de festas, non chegaron os cartos, e dixeron a Touriñán que viva ali na aldea, por que non faz aí uns monólogos unha noite a ver se vamos xuntando cartos para recuperar, non? Ao final os cómicos estamos sempre para isto, para botar unha man cando fai falta, non? Para sacar unhas risas nos momentos máis complicados. E daí naceu un sábado que se chamou Castelo Conta, unha noite dun sábado de monólogos, eu chamei ao equipo de salvamento da comedia de Galicia, pois viñeron os amigos, Fede, Carlos Blanco, Marcos Pereiro, bueno, os amigos, e empezamos durante 2 ou 3 anos, ese sábado das festas cambiouse non, porque despois había unha orquesta ao acabar, pero cambiouse por facer unha noite de monólogos, unha noite distinta. E aos poucos, tanto a comisión de festas, os amigos, como a xente que traballo, fomos intentando mudar, e meter un concerto os venres, meter un tal, e hoxe as festas que antes eran 2 días, hoxe son 7 días, unha semana inteira, de unha programación cultural que intenta ter un pouco de todo, pois dende campamentos pos pequechos hasta xuntanzas con todo o mundo. As tardes chamámoslle contos de Castelo, que é só xuntarse e falar, quero dicir, xuntarse a falar o que antes se facía nesas labores de traballo comuns e neses espacios comuns de traballo, cando eran as esfollas ou cando era no lavadeiro para ir lavar a roupa, cando tal, pois nós facémolas todos os días da semana pola tarde e xuntamos a xente, conta cada unha as súas historias, presentamos algún documental tamén, anda por aí Carlos, que o ano pasado estuvo ali presentando un documental maravilloso, mesturamos todo eso de xuntarnos con falar, coa música, cos monólogos, tamén vistes por aí unha chea de xente con sombreros todos iguais, porque un dos días tamén se fai unha andaina, que é como unha andaina pequerrecha de 5 km, pero ten como 3 ou 4 paradas, onde en cada parada hai unha contada. Hai un monólogo, un contador, unha contadora, e facemos eso unha das tardes. E levámoslo facendo así, este ano cumplimos 10 anos, e o que queremos é que se manteña este outro xeito de facer festa tamén. Por suposto que nos encantan as orquestas, e temos outra festa polo Santiago que temos 2 orquestas. Temos unha aldea pequena, pero somos festixeiros a mazo. E, sobre todo, pódese facer todo isto grazas a que, aínda sendo poucos, somos moi ben levados e somos xente que todo o mundo da aldea traballa, todo o mundo está super orgulloso do que facemos, e temos unha chea de amigos, ademais, que veñen de fora, que tamén axudan, e tamén están orgullosos e que xa se sinten como de Castelo tamén, que iso é o máis bonito, non? Xerar ese punto de eu tamén son dali sin vivir ali. E nada máis, verdad? Solo isto. Hasta aquí. Solo quería decir que agora estamos intentando desestacionalizar, que é algo que me gusta moito, e que non pasen cousas na nosa aldea solo nunha semana, ou o día da festa, ou eso, senón que vayan pasando durante o ano todas estas cousas, ao mellor a ver se somos capaces de esparexelas durante o ano. Gracias.
Eu non son moi áxil lingüísticamente, pero vou facer o que poida. Isto era un proxecto da Deputación da Coruña, que en diálogo no seu comezo con Xavier Campos, non era unha forma de sacala tamén das cidades e como poder levar a outros territorios, tivo moitas ideas polo medio, e na que o primeiro ano era unha forma de levar a danza contemporánea meramente como espectáculo á rúa, decatábamos de que estábamos moi lonxe, non, da cidadanía. Foi así entón que comezamos a facer os mapeados, que son como unhas visitas que facemos durante outubro ou novembro para coñecer o territorio, para falar cos asentes culturais sociocomunitarios, é dicir, coas asociacións, as colectivas, as persoas individuais que están reactivando a Costa da Morte. Cada ano estamos en 5 concellos, nos que vamos rotando, pasamos por 13, e realmente cada ano o programa pode variar moitísimo, non? Porque cada asociación pode indicarnos realmente cales son os camiños que podemos seguir, cales son as necesidades reais de cada concello e como a danza contemporánea, que ao parecer é tan abstracta, non se poda chegar a esas casuísticas. Entón, bueno, aparte de que haya obradoiros, hai faladoiros, hai tamén residencias, que hai de destacar que a maioría das residencias foron por iniciativa propia dos concellos ou incluso de colectivos, non? Como foi o caso en Corcubión, con María Bella, que propuso uns espazos que non se estaban utilizando, non? Para realmente dotarlles de un lugar para crear e para pensar as artistas galegas, ou tamén outros casos como poden ser creacións colectivas, como foi con Adro de Baio, que se levou a Francieira e fixeron unha creación en conxunto, non? Que este ano volve a ter vida outra vez. E, bueno, así, moi resumidamente, eu creo que a danza contemporánea, en xeral, a danza sempre foi unha ferramenta, non? De xerar comunidade, de reunión, e parece que como que se quedou nun lugar máis elitista despois co tempo. Creo que voltar a levar a danza á comunidade e bailármonos en conxuntos é unha gran maneira, non? De recoñecernos. Entón, bueno, así, moi así. Moi ben. Pois, esa xente que vedes aí cantando, tocando e bailando unha canción moi de Rianxo, que é o Rianxo Paxaro Pinto, ninguén a chamou a estar aí. Ao principio sí, aos primeiros anos, pero agora é algo que sucede. O Feiro Mariñeiro empezou para cubrir un oco dun día das festas do Guadalupe de Rianxo, que duran 7 días. Entón, un día que non había moita cousa, pois dixemos, vamos probar a organizar unha feira de artesanía. Empezou sendo unha feira de artesanía, unha feira comercial, é dicir, na que a xente ven vender os seus produtos. Que ten que ver isto inicialmente coa cultura, non? Bueno, pois para atraer xente a mercar, o que fixemos foi, inicialmente, contratar a unha empresa que facía animación cultural, non? Animación de feira, etc. Pero co transcurso dos anos, o feirón foi se transformando de forma radical. A xente empezou a... Bueno, o feirón está ambientado no Rianxo de fai 100 anos, Rianxo Mariñeiro de 100 anos, pero invitábamos a xente a que se, bueno, caracterizara de época ou de mariñeiro, etc. E a propia veciñanza empezou a crear unha identidade do feirón. Por algún motivo, empezouse a vestir dunha forma bastante característica no que pouco menos que crearon unha indumentaria do feirón mariñeiro. No, sin que ninguén dixera, pois, hai que ir así, hai que ir desa maneira. Nós nunca puxemos ningún tipo de indicación sacando de época o mariñeiro. Pois, crearon un conxunto de azul e branco con variantes e con, bueno, máis cómicas e máis atrevidas, pero tamén máis... É dicir, hai variedade, pero hai como unha especie de icono do feirón mariñeiro, da vestimenta do feirón mariñeiro, que a xente, a veciñanza, sin ningún tipo de indicación, empezou a utilizar. Ao mesmo tempo, a animación que contratábamos deixouse de contratar, porque a xente ven e saca os seus instrumentos á rúa, canta, toca, baila, co cal acababan eclipsando a animación que tiñamos contratada. Estaba o pobre persoal intentando facer teatro nunha praciña que era totalmente imposible de seguir por culpa do son das gaitas e da xente cantando e tal. Entón, deixamos de contratar a atracción. Mellor, para nos máis barato, pero non temos que costear a animación espontánea que saiu da propia xente da vila. Sigue habendo postos de artesanía, pero que, evidentemente,
mesturamos cunha recuperación de oficios tradicionais, desde redeiras, oleiros, ferreiros, xente de por ali que se ofrece a participar. E as entidades asociativas, as asociacións de Rianxo, participan tamén montando o que chamamos as tabernas, que é máis mariñeiro que unha taberna. Pois as tabernas que están espalladas pola feira, porque a xente gustalle beber e comer cando anda de festa, están xestionadas polas asociacións de Rianxo que aproveitan para sacar uns poucos fondos para a súa actividade, ao mesmo tempo que tamén animan e participan do evento. Ao final, temos un evento que foi prácticamente tomado pola xente, incluso cando chovía e o cambiábamos de data, a xente protestaba e facía o mismo día, é dicir, que hasta nin siquiera somos donos da data, é dicir, o feirón faise cando a xente quere facelo, non? Hai un día de referencia e como fagas algún cambio sobre el, pois o mellor non che fan caso. É dicir, nosa organización realmente pouco pintamos xa, sacando intentar xestionar os artesáns. O resto foisenos das mans, é dicir, a xente, incluso na pandemia, aquel xoves a xente saleu a rúa caracterizada de feirón e montou a moi pequena escala a súa festa particular, non? Entón, sempre poño como un exemplo de un evento no que xa é a veciñanza rianxeira que tomou posesión del. E outro exemplo este acto, esta cantata que facemos, este canto que facemos da Rianxeira e máis do Rianxo Paxaro Pinto, que si os primeiros anos falámoslo como quedar así de forma espontánea, simplemente anunciamos quedada de músicos para cantar a Rianxeira. E cos anos xa está dado por suposto, non? Hasta o punto de que, temos que mudar a ubicación porque hai tanta xente que non se cabía nesta praza, hasta o punto de que o ano pasado era casi imposible organizar nada. Entón, isto fai-nos ter que retroceder un pouco e dicir, vamos a intentar, en vez de ser tan espontáneo, intentar organizar para que todo o mundo pode disfrutalo porque, sobre todo este último ano, xa tanta espontaneidade non funcionou, non? Entón, vamos ter que actuar aquí de caciques e meter man no asunto para que non morra de éxito. Vou actuar en nome de caciques, se te parece. Se cambiamos de conceptos, perdona, porque quería decir aquí un pequeno paréntesis para citar a Adorno outra vez, porque xa que non poderemos estar por cuestión de tempos. Aquí, xa que falas do de cantar, Rianxo ten dous signos, que son a Rianxeira e este de Paxaro Pintos. Entón, é importantísimo ter himnos e ter cancións que falen dos mesmos. Fai moita comunidade, fai moito povo. Entón, Adorna ten un himno, ten unha bandeira, ten un territorio e ten unha poboación. Adorna non é unha festa, é unha nación, é un país en si mesmo. Por eso, a festa da Adorna, sin desaparecer, a festa que organiza o Concello en Ribeira, seguramente non quedará sin desaparecer a festa da Adorna, habería unha revolución social. Iso nos dá medida do importante que é a participación e de como hai dereitos que sí que están asumidos como dereito a participación. Eu creo que o dereito a participación sí que está asumido pola poboación galega. Isto que acabo de decir. O mellor é o dereito de acceso ou outros dereitos non tanto. O mellor a xente se lle ferra un centro cultural e non hai unha revolución, non hai moitas manifestacións. Pero cando se lle toca unha festa, cando se lle toca algo que a xente fai directamente, aí sí que está asumido o dereito. Entón, iso tamén nos pode dar medida de que é máis ou menos importante do que facemos, como administracións ou como colectivos. Porque eu creo que cando a xente xa asume algo como un dereito, iso que é importante para a vida das persoas, non é un adorno, unha cousa da que podamos prescindir. Quería meter esta cuña para acordarme da festa da Adorna e agora vamos con outra festaxa gallega que é o Pasadorejas e está Iván García por explicarlo. Bueno, só puxemos esta imagen porque non todas as festas teñen unha... Hai vídeos. Bueno, nada, escoitas. Nada, onde se sitúa a comarca natural da Ulla, Vedra, é nunha parroquia que se chama San Miguel de Sarandón, ali hai unha asociación cultural que se chama Asociación Cultural San Campio, que naceu alá no ano 86. No ano 2001 creamos un proxecto que se chamaba Espacio Activo da Ulla, que tiña foliadas, concertos, diferentes actividades e tal, e resulta que dentro desa asociación hai un grupo que se chama Requinta da Laxeira. A Requinta da Laxeira foi a Melide a primeira vez que empezou a escoitar falar de cantos de taberna e viñamos de volta e dixemos, ostras, armámonos algo. Primeiro problema, non había tabernas, había 2 tabernas en toda a parroquia, 100 casas, 100 veciños,
e dixemos, oye, pois vamos a aproveitar os recursos que ten a zona. Entón, aproveitando os recursos que ten a zona, que ten casas, ten eiras, ten camiños, temos viño, temos bodegas, temos gastronomía, temos tal. Bueno, pois veña, vámoslo a facer. E así no 2011 puxemos a andar a historia, o primeiro ano con 500 taciñas á venta, e agora escapouse a historia de Armáns. Agora o problema está aí no risco de perder a esencia co que naceu. Obxectivos principais, por un lado, promocionar actividades culturais e alternativas, sobre todo buscando crear espacios de encontro e aproveitando, como dixen antes, todos os recursos locais. Polo tanto, hai un punto forte de desenvolvemento comunitario, porque participamos na organización sobre 150 persoas, donde se destaca, vinculado á temática isto, acceso á cultura e a participación, todo o proceso de traballo e de creación previa, que eu creo que é moi importante, pero tamén ese desenvolvemento endóxeno do territorio, poñendo en valor todo isto. Se tuvera que destacar puntos fortes ou o valor engadido que ten este proxecto, ten unha parte moi importante de socioeducación, porque en todo ese proceso de mostras, concertos, de creación colectiva e todo isto, pois damos moito protagonismo ao que son as escolas. Entón, os 3 colexios que hai en Vedra, sempre hai todo un traballo previo, un mes antes, para crear exposición, decoración, etc. E máis tamén o venres anterior, que isto, é dicir, o espacio activo é un sábado e un domingo, o último de outubro, o pasabodejas é de 5 a 10 da noite, despois hai concertos e outras cousas alternativas. Pero o venres facemos o pasabodejiñas, con 300 nenos das escolas que previamente houve todo un traballo con eles. Entón, ese é un pouco que lle dá sentido a todo este proxecto. Para min, valorar o que é o proceso, despois, en que a xente é protagonista porque acolle e abre as portas das súas casas a xente forasteira que ven da fora, é que é un punto de encontro onde veñen outros grupos co sentido de venme ti que despois vou eu a tocar. Entón, encontrámonos e escaparnos do folclorismo, é dicir, no día de hoxe, de vaqueros, tocando a gaita, bebendo, andando polos camiños, e eu creo que onde está a historia desto, está en poñer en valor o sentir da aldea e en volver un pouquiño a ter os pés na terra. E pois unha parte moi importante, que eu creo que é o que temos que buscar tamén desde a óptica da cultura e da socioeducación. Sempre hai un espacio reivindicativo. Cada ano dedicámoslo a unha temática, que está tanto na decoración como nas exposicións. Pois un ano por un rural vivo, outro ano participar para transformar, outro ano sobre os dereitos a unha lingua propia, ou cada ano unha temática diferente. Estamos avanzando, o ano que ven vai ser vinculado ao cuidado do medio. Xa sabedes que hai unha serie de cousas en toda a comarca. Entón, en clave, facer pedagogía con todo o traballo que facemos. Entón, pois, bueno, pouco máis. Despois, o cae en todas partes, concertos e tal. Pero a esencia está neso. E os riscos están agora en perdela. Estamos nese proceso de debate xa de que non se escape máis de Armáns do que xa se escapou. Ben, pois o FIOT é un festival de teatro. Básicamente é un festival de teatro que nace de... Pois, estaba agora escoitando e dixen, pois é a nosa historia. Nace da necesidade de un grupo de teatro fallido de pois, facer teatro, que a ilusión de que se faga e que se vexa teatro. Por orixe un grupo de teatro fallido, aficionado, que se converte nunha asociación que, a medida que vai aumentando o tempo, vai se incorporando as distintas administracións e chega, pois 34 anos despois, ao que é hoxe. Na súa estrutura, sempre tivemos claro, primeiro, a necesidade foi sempre o motor. A necesidade sempre foi o motor. Non había espacios, pois temos que facer en outros sitios que non son habituais. Non tiñamos público, pois temos que ir a buscalo. E sempre en dúas líneas, así por resumir moito. Nos intentamos desde coller os cativos de súa edad escolar hasta, digamos, convertirlos en público de teatro adulto. Por tanto, hai unha parte FIOT que é o FIOTiño, que son actividades dirixidas aos máis cativos, que vai desde un concurso de teatro lido na radio, desde vai a facer moito teatro infantil, desde facer campamentos onde os rapaces pasan unha noite no propio teatro
eles facendo teatro, a facer moito teatro de rúa para que lle sexa fácil e para que atopen o teatro en calquer parte e desa maneira pois se vayan habituando e normalicen o feito de ir ao teatro. Pasamos despois a facer unha cosa que chamamos o fiotín, que é para atender ese público adolescente, que é o máis difícil porque é o público que desaparece dos teatros. Entón, aí non van eles ao teatro, vai ao teatro ás súas clases, aos seus centros educativos, e ali faiselle unha especie de resumo do que poden ver no teatro sin ir, de xeito de que de alguma maneira vayanse familiarizando e poidan estar no teatro sin asistir físicamente. E despois, o propio festival é como se fora unha boneca rusa. Hai unha parte que é a Rúa dos Contos, que se fai en colaboración con locais de hostelería, e o que se fai é sempre esa idea. Como o público non vai ao teatro, vai ao teatro ao público, e que é un sitio con un bar ou unha taberna para encontrar xente. Faise tamén un concurso para novos creadores, xente que nunca tuvera ocasión de estrear nada e teñen que facer pezas originales para de distintas localizacións que nos propoñemos, que van desde unha mercería, desde unha fonte, desde o despacho do alcalde, calquer espazo que se nos ocurra, hai un concurso onde estes creadores deben de crear unha peza que só se representa ali durante o festival e que non pode ter unha duración superior a 15 minutos. Desa maneira intentamos tamén fomentar a creación, sacar, digamos, novos creadores, convertirnos nunha palanca para xente que está iniciándose nesta profesión. E, por último, despois tamén temos para que, de algún xeito, todos os posibles gustos do teatro e todas as posibles ofertas sexan o máis ampla posible. Hai o teatro, digamos, convencional, que é o de sala, e hai o que nós chamamos o OVNI, o obxecto teatral non identificado, onde cabe todo aquilo que se podía considerar teatro alternativo, teatro, digamos, feito en distintas, con propostas máis diferentes. O cual, o que intentamos é que o teatro encha durante un mes Carballo, que todo o mundo se teña que atopar con teatro en calquer parte, e o último, xa rapidamente, é o teatro en ruta, que é programar teatro en calquera das 18 parroquias que hai en Carballo, nos centros sociais das 18 parroquias, para que, digamos, o teatro sexa absolutamente accesible e, sobre todo, que sea moi cercano. Punto. Este é o mellor festival de teatro de Galicia, que ademais é Carballo, non é unha capital tipo Santiago, Coruña ou Vigo, e iso xa é un exitazo. E tamén grazas a Maruxa, que é concelleira de Carballo, que veo hoxe a propósito tamén acompañando este proxecto, as outras concelleiras que viñeron tamén apoiando os outros proxectos. Maruxa ademais contábame que ela está vinculada ao CIOT desde o principio. Entón, os grupos de hoxe tamén eran un pouco pensando en que había xente que era concelleira, outra que antes non o fora. Eu cheguei a concelleira de Cultura francesa, eso. Eso que di Alberto Serra. Entonces, quero decir que nos grupos estábamos representados cargos políticos e non, todos somos cargos políticos, según a frase de Gerardo Triñanes, porque todos participamos no noso entorno, as asociacións máis, outros menos, entón, eso tamén é interesante, que Maruxa veña como concelleira, pero antes de ser concelleira se estuviera vinculada a isto, e despois de serlo tamén o estará, tamén nos dá parte de que todos somos cidadanía, todos somos parte do que estamos falando hoxe. Entón, xa vamos con último, rapidísimo, vai a presentar Fátima... Chelito Picarratos, que saliu moi ben. Quen era? Chelito Picarratos. Chelito Picarratos, mira que bonito nome. Fátima, cando veis. Bueno, un pouco por poñer en contexto e explicar un pouco de onde xurde Contos do Mar. Contos do Mar, por un lado, a motivación ten que ver con unha experiencia persoal, concretamente con miña nai, cando chegaba a casa e había facendo crucigramas e sopas de letras dos talleres de memoria, do taller de memoria que iba. Falando un pouco, bueno, pues con educadoras sociais e demais, o tema dos talleres de memoria hai que darlle así unha voltiña, porque ás veces é infantilizar demasiado as persoas maiores, non vou entrar máis aí, pero que saibades que este era un punto de motivación, e despois había como outros dous proxectos inspiradores. Teño unha horta en San Sadurniño, foi un proxecto inspirador para nós, porque era poñer en valor toda a sabiduría destas mulleres maiores de San Sadurniño na horta. E despois hai outro proxecto que para nós tamén foi inspirador, de Camila Watson no barrio da Mouraría en Lisboa.
nos parecía un proxecto tamén de posta en valor da sabiduría das persoas maiores. Con estas fontes de inspiración, motivación, se dá a casualidade de que nos chaman do Concello de Muros para dicirnos si podemos facer un taller de memoria. Nós non somos educadoras sociais en Promovi, polo tanto, dixemos que un taller de memoria no que estaban pensando non, pero que se nos deixaban queríamos propoñer traballar a memoria de outra maneira. E así foi como empezamos a pensar neste proxecto, Memoria dos Lugares, baseado sobre todo nos recordos de infancia, principalmente de mulleres. Nos interesaba especialmente traballar con persoas maiores e especialmente con mulleres maiores de 70 anos. O que fixemos, unha recollida do patrimonio inmaterial. Este é un pouco como, se falamos de cultura, pois detrás da cultura está esa identidade, está esta cohesión social e está todo este patrimonio inmaterial, porque a frase que envolve un pouco este proxecto é a memoria dos lugares son os recordos das persoas que habitan eses lugares. Na medida en que perdamos a memoria dos nosos maiores, pois perdemos tamén parte da nosa identidade. Insisto, nos interesaba moito a memoria das mulleres, traballar con mulleres, e así foi como empezamos con este taller de memoria en Muros e Esteiro, e foi tal o éxito e nos gustou tanto que se acabaron montando varios grupos para as mulleres tamén ás veces ter, sobre todo destas idades, espazos de encontro que non estean vinculados co traballo, tanta muiñada, tanta non sei que e tal, bueno, pero quedemos para falar simplemente, contextualizar tamén moitos recordos da infancia, vou vos poñer só un exemplo, elas recordaban o que era a manteiga e o leite en polvo que lle daban na escola cando eran pequenas, contextualizar isto históricamente no Plan Marshall de Estados Unidos. Bueno, nos deu para moitísimo, unha pedagogía, unha información, intercambio brutal. Empezamos en Muros, pero despois, gracias a un GALP, levamos este proxecto a Carnota, Dumbría e Fisterra. O último que se incorporou en Contos do Mar foi Corcubión, e tamén fixemos co apoio da Deputación da Coruña Memoria dos Lugares en Santa Comba, Vedra, Ames e Teo. Todos tiñan o mesmo componente de participación con mulleres maiores, recuperar esa memoria, esa tradición e todo ese patrimonio, e a partir de aquí surdiron todas as ramificacións que vos podeades imaginar. Dende audioguías ficcionadas feitas pola compañía de teatro Chévere ata microvídeos, porque había tamén sesións de alfabetización digital coas mulleres maiores para que aprenderan a gravar os vídeos. Houve unha produtora que tamén se... Bueno, en fin, deixo aquí. Gracias.